Altérnanse Liga San Miguel e Liga Feminina, aquí están as O da obra está todo levantado. Un coche de línea tivo que dar a volta pola de Agapito. Xa. Que tal, mamá? Onde ves logo? Onde vou vir, home? De onde vou vir? Na clase de reanimación do corazón á que ti pasas dir. Que, por certo, ai, que riquiñas son as monitoras. E que ganas lle botan de ensenar, eh? É que o ensinan todo perfectamente. Por certo, pasaches e o pouco que te coidas. Mamá, por favor, que teño cousas que facer, non teño tempo. Unha cousa é propoñer e outra moi distinta é... Non podo. Sí, o que facer, xa sei o que tes que facer. Botar a partida do dominó co orellán ese máis co furulo, que non fan outra cousa que estar co pitillo todo o día na boca. Que, por certo, ti non fumarás, non? Non vou fumar, mamá, por favor. Bueno, xa sabes o que che dixo o Que médico non co do fumo. tabaco, vale? Xa sabes o que che dixo. Veña. Bueno, non sei ti, pero eu estou moito máis tranquila desde que sei o que teño que facer, por si che dá outra vez unha volta. Mamá, por favor, mamá, que estou ben, estou como un cabalo. Tedes moito que aguantar de min aínda vou dar... Ben, isto que acabades de ver, naturalmente é unha ficción, pero que sucede moito máis do que podedes pensar. Na nosa comunidade, o vulgarmente chamado ataque ao corazón é unha das principais causas de lesións ou morte. Saber actuar e rápido é fundamental para salvar vidas. Vexamos ahora como miña nai Dosinda actuaría neste caso despois de ter asistido a un curso de reanimación cardiopulmonar. Tranquila, Dosinda. Ti ben sabes o que hai que facer cando pasan cousas como esta, que unha persoa se cae ao teu lado sin sentido. Primeiro, comproba se responde. Chámao, axítao. Si ves que non responde, entón comproba como é a súa respiración. Para iso, estíralle a fronte, levántalle o queixo e achégate para escoitar a súa respiración. A ver si é normal. Ai, xa o fixen todo. Se non responde e non respira, podemos estar ante unha parada cardíaca. Chama ao 061 e pide un desfibrilador. Ai, xusto o que estaba pensando, que teño a cabeza. Teléfono de urxencias, que ocorre? Ai, mire, boas, chámolle de aquí da lama. Manden inmediatamente unha ambulancia. Sí, por favor, que traia un Non se desfibrilador, preocupe, xa. desde aquí imos axudala, pero ten que dicirme primeiro. A vítima non responde e non respira? Non, xa mirei, non responde nin respira. Ande, por favor, que veña axiña, que veña co desfibrilador, eh? Sí. Non se preocupe, enseguidiña lle mandamos unha ambulancia, pero antes ten que darme ben o enderezo, porque senón a ambulancia non para de dar voltas e ten que chegar axiña. Moi ben, mire, estamos aquí na provincia de Pontevedra, no concello de Crecente, a parroquia de Alveos, no lugar da Lama. É unha casa grande de pedra que ten unha palmeira diante. Pois non se preocupe porque xa está indo a ambulancia pra aí. Agora dígame, Pois... vostede sabe facer masaxe cardíaca? Ai, sí, home, que sí, que sei, que sei. O que pasa é que eu non sabía que tiña que facela así, sin quentar e sin nada. Vai facelo moi ben e non se preocupe porque a ambulancia xa está en camiño. Inicie vostede a resucitación cardiopulmonar e non pare ata que a ambulancia chegue ou ata que a vítima se recupere. Moi ben, grazas. Imos aló, veña. Veña, Dosinda, imos facer a reanimación cardiopulmonar. O primeiro de todo, descubre o peito á persoa. Segundo, entrelaza as túas mans, cóbados estirados. Colocas no centro do peito e a premer sen parar, a un ritmo de 100 latexos por minuto. Como era? Ai, ao ritmo da Macarena. Exactamente. O ritmo da canción a Macarena, no centro do peito premendo, nin máis rápido nin máis lento. Eh? Dálle ao teu corpo alegría, Macarena, tarará, tararí, tararí, tararira. Dálle ao teu corpo alegría, Macarena, ei, Macarena. Dálle ao teu corpo alegría, Macarena, tarará, tarará, tararí, tararira, tararí, tararí, tararira, ah, tararira. Moi ben, Dosinda, non te deteñas nunca. Ti pensa que se o seu corazón está parado, este a que está bombeando sangue ao seu corpo. Dálle ao teu corpo alegría, Macarena. Ei, Macarena. Dálle ao teu corpo alegría, Macarena. Ei. Señora, como ten a baixada de lama, mi madriña, a ambulancia viña patinando. Vamos, Marga, vente. Tranquilito, xa estamos aquí, Dosinda. Estao facendo moi ben. Como vai o paciente? Fillo, que non respira nin responde. Voulle poñer o desfibrilador, Lito. Apriete los electrodos firmemente contra la piel desnuda del pecho del paciente, analizando el ritmo cardíaco. Dé una descarga ahora. Pulse el botón naranja ahora. Se dio una descarga. En pausa. Si es necesario, inicie resucitación cardiopulmonar. Lito, continúa. Ovidio. Ovidio. Ai, ai, que volves si. Volves si. Como está? Como se encontra? Ben, ben, ben. Cabronazo, esto xa o vía vir eu, sabes? Bueno, mamá. Que? Esta xente quererá marchar, non? Digo eu. Sí, sí, marchamos, pero contigo, anda. Veña, anda. Veña, atleta, que nos vas a acompañar ao hospital. Veña. Tranquilito. Veña, outra vez veña. ao hospital. Imos levar esta atleta ao hospital, veña. Acabóuse o chourizo e a fumeta. Isto é unha ficción, pero no teu caso pode ser realidade. Aprenda a salvar vidas. As túas mans salvan vidas. Cando estás na casa, as túas mans están moito máis á man ca un desfibrilador, así que non o esquezas. Mentres chega a asistencia, fai a masaxe de reanimación. Aprende a facer a masaxe cardíaca. O tempo é crucial. O sangue ten que regar o cerebro. Non importa se es maior ou novo. Estas cousas poden pasar en calquera sitio e a calquera hora. Na casa, na rúa, pola mañá, pola noite. Estas cousas pasan tamén na túa casa. Pensa en ti e pensa nos teus. Aprende. As túas mans salvan vidas.